Nada máis, polo outono, pois, estamos a presentar o que é a ruta da Estafa do Outono, que se vai a desenvolver o verdes 1, 8 e 15 do verde de dezembro. Son tapas ligadas a esta época do ano, donde os distintos restaurantes e hosteleiros do Carballiño, como poden ser Fuchela, Soldado, Pituxo, Caserío, Ernesto Patio Bar, Roraima e Viños e Tapas Plaza, pois van a mostrar o mellor da súa creatividade, como veder nas poderes nos programas e nas fotos, pois teñen unha pinta exquisita e esperemos que contribuyan pois, a ensalzar máis o que é o Nadal do Carballiño. Agradecer, como non pode ser de outro xeito, o Centro Comercial Aberto e a súa xestora o traballo desenvolto.